Benvidos ao Faladoiro. Hoxe é 18 de maio e o Día Internacional, dos Museos. E os museos de Compostela están a levar a cabo unha chea de actividades das que falaremos no programa de hoxe. Por que facer un programa dos museos? Porque penso que os museos son un espazo contradictorio. E refírome contradictorio na nosa contradicción propia. Ás veces non imos visitar o que temos ao lado da casa, pero chegamos a París e queremos ver o Louvre en 2 horas. Entón é como unha contradicción que temos, e este programa tamén é para poñer en valor todo o tecido cultural e museístico que temos en Compostela. Están connosco hoxe nesta mesa Esperanza Gigirei, que é responsable de difusión do Museo de Peregrinacións de Santiago. Benvida. Moitas gracias. Silvia Modia, que é subdirectora do Auditorio de Galicia, que tamén sodes responsables da Zona C, outro, non sodes un museo o uso, pero sodes dous espazos que expositivos. Silvia, benvida tamén. Gracias. Tamén está connosco María Xosé Fernández, que é subdirectora do Museo do Pobo Galego. Benvida, María Xosé. Moitas gracias. E Santiago Olmo, que é director de un dos espazos que dinamizou unha zona, non, como foi no seu tempo e sega ser o Centro Galego de Arte Contemporánea. Benvido, Santiago. Moitas gracias. Pois podemos comezar por esa contradicción, non? O mellor non imos a dar un paseo, simplemente a dar un paseo polo CEGAC un día ou polo Museo do Pobo Galego, ou imos dando un paseo con estos días que houve vos na fin de semana ata o auditorio ou ata as praterías o Museo das Peregrinacións, pero tratamos de, cando chegamos a Londres ou a París, queremos ver o Louvre ou a Madrid mesmo en 2 horas, non? Casi máis como unha testemunha de estivemos ali que desfrutar do que é ao final o museo, que é un espazo para albergar arte. Por que somos tan contradictorios? Non sei, supoño que o somos en todos os aspectos, e non só con respecto aos museos. Parece que sempre valoramos máis o que temos lonxe, o que temos de difícil acceso, e o que pasamos todos os días por diante, pois pasa máis inadvertido. De todos modos, en Santiago creo que a oferta é tan plural e tan concentrada nun espazo relativamente reducido que casi se lle impón ao visitante e sobre todo ao cidadán. Eu, pola nosa experiencia, vexo que unha gran parte do noso público é galega e especificamente compostelá. Creo que sí, que depende tamén un pouco de nós esa capacidade de chamar a atención, de conseguir que o público que pase por diante non sexa xordo e mudo a nosa presenza e que se anime a coñecernos. Hai unha falta de, sen chamarlle a ninguén ignorante, pero hai unha falta de base. Refírome a... É certo que cando fora, creo que fora al Prado, hai moitos anos montaron unha exposición de Velázquez, había unhas colas tremendas porque todo o mundo sabe quen é Velázquez, ou Dalí, non? Pero estou a pensar, cando vos montaches Outomuro, como se chama? Outomuro, ou nun tempo Vic Muniz no CEGAC, por exemplo, que son grandes nomes da arte, que eso mellor non ten o público que merecería. Pero fíxate que hai cousas, citaches agora a exposición de Velázquez no Prado. É que esa fora antolóxica. Claro, pero o que é máis interesante é que prácticamente máis do 60-70% da produción de Velázquez está no Prado. Entón, obviamente, a exposición era unha exposición que tendía a poñer de relieve a importancia de Velázquez e da colección do Prado. Non era unha exposición que tiña moitos cuadros traídos de fora. Claro. Que esa pode ser unha das anécdotas máis interesantes para o tema do que estamos falando. En realidade, hai tamén unha mercadotecnia, unha capacidade de promoción do máis novo, da última cousa, os medios de comunicación son moi importantes nesa difusión. Atopo que se os medios de comunicación pudesen facer unha política cultural para as cousas que están máis preto, podrían cambiarse moitas cousas, porque esa maneira de poñer en valor
as cousas máis cercanas, as cousas máis do cotidiano, sería unha maneira tamén de mellorar a calidade de vida do cotián. Que importante, por xa que dicías tío de Velázquez, que, claro, nunca fora consciente dese dato, pero lóxico que o 60% do que era esa exposición procedía aos fondos do propio museo. Sí, además estaba normalmente exposto. Claro. Pensa que sí que hubo unha época na que deuse ese boom das grandes exposicións, é dicir... Bueno, que eu lembro xornais que regalaban VHS con imaxes da exposición, claro. Pero bueno, eso tamén estivo ben no seu momento para que a xente se chegara aos museos, aínda que fose a ver pezas que normalmente estaban ali expostas. Sen medo. Sen medo, sen temor. Sí, porque os museos moitas veces claro, os impoñen un pouco de distancia, non? Ás veces un edificio tipo CEGAC ou incluso mesmo auditorio, ás veces hai xente que entra como un pouco como de se pode pasar. Pero aquí temos 4 edificios completamente diferentes, eu penso que vai máis na persoa, non? Ou na nosa educación ou os medos que claro, porque non é o mesmo entrar no Museo do Pobo Galego que entrar no CEGAC, quero dicir, son 2 edificios completamente diferentes. Bueno, eu creo que nos chegamos con vantaxe, porque como temos o pontón de Galego, a tripla escaleira de Andrade, pois, bueno, aí non cabe dúbida. Hai pouco a escaleira de Andrade como unha das escaleiras máis bonitas do mundo, algo así. Bueno, polo menos das máis especiais, pero si é certo algo habitual, non? Pero si é certo que nos temos a sorte de contar con valores engadidos como atractivo. Pero tamén é certo que desde que se instalou o CEGAC ali, creo que o diálogo intentamos polo menos manter un diálogo permanente porque somos conscientes destas limitacións que ti decías, non? Que dan como un certo pudor a entrar, como nestes grandes edificios. Creo que ningún dos dous son edificios tampouco tan impoñentes, pero bueno, tratamos de sair afora, sair á rúa. De feito, o que se está a facer hoxe estes días co Día Internacional dos Museos é sacar peañas á rúa para que a xente se poida subir nelas e se poida ver a si mesma como protagonista. Foi hoxe só? Foi hoxe só? En principio, hoxe é o día que, bueno, os 8 museos que colaboramos para a organización do DIN conxunto, que lle chamamos, sacamos as peañas ás rúas. O resto da semana ímolas ter dentro do museo e que a xente que queira poda fotografarse nelas tamén. O sea, que se hoxe viron unha peana no medio da rúa e xente en riba e rapaces sacándolle fotografías, era por iso. A min tocou máis desde a mañán ali na porta do camiño morto da vergonza. Pero aí estivemos, Fixémolo hoxe tamén un pouco porque temos colaboración cos alumnos do Mestre Mateo e tamén a Escola de Raio Verde. Entón, claro, tiñamos que por unhas horas, un día concreto, e, bueno, decidimos... Imos falar das colaboracións, pero antes diso, no CEGAC non se paga, no auditorio tampouco, nas peregrinacións... Sí. Cal é o prezo, podemos dicilo? Sí, hai unha tarifa xeral, ademais está regulada por decreto de prezos públicos da Xunta, é dicir que é o que nos toca. E temos unha entrada xeral de 2,40, unha entrada reducida de 1,20, e hai determinadas gratuidades para, bueno, pois para... O sea, 2,40, vale, e no Museo Pobo Galego? No Museo Pobo Galego tamén se paga, se cobra por acceder desde o ano 2011, non tivemos moi remedio que poñer unha tarifa de entrada porque necesitábamos xerar recursos propios, non podíamos depender exclusivamente de subvencións. E ao redor dese prezo está? 3 euros a entrada normal, con variedade e multiplicidade de reduccións e exencións. Non, e que aparte, bueno, calquera dos dous, un pode pasar... Un precio simbólico, e que tamén ten a contrapartida de que a xente tamén valore o seu propio patrimonio, é dicir, estamos contribuindo a conservar e a axudar, en certo modo, a... Tiña aquí uns datos... O que comentaba María Xosé. Tiña aquí uns datos, non sei onde os teño, do ano 2000, creo. Non, do ano 2016. Non é de hoxe, vale. Entrar no Louvre, a día de hoxe, costa 12 euros. Claro. 12 euros. Claro, aparte do que gastes en tendas, bares e demais, simplemente... E penso que a última vez que estive en Barcelona tantei nun momento de ir a ver a Pedrera, non? Que fora a ver hai moitos anos, estaba en 20 e pico euros a
a entrada de... Non digo que non o vala, O sea, non estou dicindo para nada eso, digo que os prezos comparados, 3, 2,40 euros. É o que comentábamos, que é un precio, bueno, prácticamente simbólico, O que non? pasa que costou de pasar de cero a cobrar unha tarifa. Pero que diste, o sea, que despois hai reduccións múltiples para todo tipo de persoas. Sí, claro, a partir de familias, a partir de 3 persoas xa teñen unha reducción. A importancia das colaboracións, primeiro entre vós, non? E despois tamén a importancia das colaboracións con outros espazos ou con outros tipo de disciplina. Era necesario eso que vos xuntara de 8 museos para levar a cabo, para facer un pouco máis de ruido? Pois sí, sí. Pensamos, xa o fixéramos hai uns anos, un par de veces, e despois quedou un pouco olvidado, supoño que a crisis axudounos tamén a todos a espabilar un pouco, e hai 5 anos pois pensamos que estaría ben sumar esforzos, e tamén é unha forma de xuntarnos os propios traballadores, non, dos museos, e comentar, e colaborar, e falar, e aportar ideas uns e outros, é dicir, a veces tamén facemos catarsis, queixámonos e esas cousas, pero sí que tivemos moita máis repercusión, evidentemente, que cada un, independentemente, mandase a prensa a súa actividade. Entón, deste xeito, fixemos un pouquiño máis de forza, cada ano vanse sumando novos museos, é dicir, empezamos 4, agora somos 8, é dicir, que quen quera da cidade unirse, digamos, a esta celebración conxunta do Día Internacional pode facelo sin ningún problema, bueno, sí que é verdade que axudou moito para... Hoxe houve actividades, hai un hashtag que é Compostela Paisaxe Cultural, pero o sábado hai un roteiro pola paisaxe arquitectónica da cidade, non? Sí, efectivamente, sí. Coa colaboración tamén, xa que falabas de colaboración, coa colaboración do Colexio Oficial de Arquitectos. Teño que dicir isto, a fotografía, vaime matar, pero a fotografía que gañou esta, sí, estás morrendo da vergonza, Seino, é da nosa realizadora, que ten unha dobre vida, entón, pola tarde é realizadora, e polo día é fotógrafa, e gaña, non quites a fotografía, queremos vela, e gaña concursos como este do Día Mundial, do Día Internacional dos Museos de 2016. Os vosos fondos, porque ás veces non somos conscientes tamén do que tedes ou do que temos, porque ao final so de riqueza para a cidade. Lía por aí que alguén falaba de que unha das cousas que tiña que facer un museo era conservar os fondos, pero tamén conservalos referíase non solamente en bo estado, sino conceptualmente vivos, non? Que eses fondos seguiran tendo valor. Esa é a parte que menos se ve de vos, non? Bueno, é que eses obxectivos podense cumplir a través de relecturas da colección, de que poden ser exposicións ou mesmo na colección permanente. Nas coleccións permanentes do Museo do Pobo Galego e do Museo das Peregrinacións é unha cousa moi perceptible, que hai unha tendencia a poñer en valor e, sobre todo, a actualizar a leitura. Nós temos unha colección de arte contemporánea que, a través de exposicións, facemos releituras concretas, precisas. De feito, este próximo verán, temos unha releitura da idea de colección, da colección pública, da colección a colección como patrimonio, e temos algúns exemplos de outras coleccións que poden ser privadas, poden ser públicas tamén, exemplos de coleccionismo exitoso. Vamos ter un préstamo do Centro Andaluz de Arte Contemporáneo de Sevilla, que é un conxunto de pezas que foi comprado hai unos anos, que foi un gran escándalo na sociedade, na situación sevillana dese momento, porque era moi caro, foron perto de 100 millóns de pesetas naquel momento, pero hoxe o valor multiplicouse por moitos, e é un dos conxuntos máis importantes desta artista, que é importantísima no desenvolupamento da arte feminista e de outros aspectos relacionados coa arte contemporánea, non?
Porque sempre se fala de cartos, ou últimamente, porque solamente cando nos medios aparece a arte, sobre todo arte, bueno, non, e de repente un Sorolla vendeuse por... Sí, bueno, ese é un problema, que os medios de comunicación normalmente tenden a suliñar, a subrayar, efectivamente, as valoracións das subastas. Neste caso, eu comentaba o valor que pagouse por esta compra, cando mercouse a peza, o conxunto de pezas, sobre todo porque o patrimonio valórase en cartos. De alguna maneira tamén é un espazo de debate. Cando se gasta moito, hai debate. Cando se gasta pouco, tamén hai debate. A cuestión económica atopo que é importante, pero ten que ser precisada dentro de un marco contextual riguroso. Vos, en cambio, Silvio, igual me confundo, sodes un pouco máis efímeros, non? Absolutamente efímeros, claro, sí. Nos temos exposicións temporais. Traballades moito con artistas novos? Sí, temos dúas liñas de actividade de novos artistas moi importantes. Unha delas é o premio, un premio que vai cara á 10ª edición, onde un pouco o que pretendemos, bueno, que se presente xente, as condicións son menores de 40 anos, e un pouco o premio metálico naceu un pouco para que poidan producir. A maioría dos artistas novos moitas veces teñen ideas, teñen moitas ganas de traballar, pero están recén licenciados ou están recén... Antes os artistas novos eran menores de 30 anos. Sí. Ahora xa os pasamos a 40. Recén licenciados, entón era unha maneira de que poideran empezar a producir obra, non? Eso era unha posibilidade, porque ademais había desde un premio máis grande, o premio principal que son 6.000 euros, a máis pequenos de 1.000 euros. Ahora quedan dous, e incluso o segundo dá a posibilidade de intervir na zona C, que para nós tamén é un espacio que acabamos de recuperar con unha convocatoria aberta, ten como objetivo ese, non? A intervención de un espacio concreto, de presentación de proxectos de espazo concreto. Entón, o artista, hai dúas modalidades, que son comisario e artista, un comisariado, e solamente artista. Entón, sí, realmente son moi efímeros, porque, por exemplo, as zonas están pensados única e exclusivamente para ese espazo, para ese contedor. O sea, que en canto desaparece de aí, esa peza desaparecerá. Imos aos tópicos, vale? E despois un por un ides desmontándoos. Os tópicos son, xa que estaba con Silvia, a zona C non sabía que existía, non? Que isto hai moita xente que di non sabía que aí. Teño unha anécdota moi curiosa, que aquelo de onde están a zona A e a zona B. Ah, claro, pois, efectivamente, pois a C de cultura, pero bueno, a zona C non sabía que existía, tedes unha maqueta moi bonita, e aí nos quedamos, non entendo nada do que hai no CEGAC, entón pa que entro, e que chulas as barcas do Museo do Pobo Galego. Ese sería o resumo de os topicazos dos museos en Compostela. Non digo defendedevos, pero contade que hai moito máis, non? Podemos empezar contigo, Santiago, por exemplo. Sí, bueno, uno dos esforzos que un Museo de Arte Contemporánea fai de xeito constante é precisamente a mediación. A mediación é a comunicación entre o artista e o público, entre a obra e o público, o espectador. O esforzo que facemos desde o museo para achegar a persoas que non teñen as ferramentas de comprensión da arte contemporánea, ou aquelas que teñen máis resistencia a entender o feito contemporáneo, é moi importante, a través de visitas guiadas, con escolas, pero tamén con grupos de xente máis bella. Pero a nivel individual ninguén lle vai facer un exame cando rematen a visita, claro, que a xente non pense, claro, podes entrar e sair. Pero hai toda unha serie de ferramentas que están a disposición do público a través de pequenos textos, folletos, escritos dunha maneira accesible, sobre todo que están dirixidos para que podan servir ás persoas interesadas, aquelas que queran saber máis, poden facelo. Aquelas que queren ver soamente o que teñen delante dos ollos, tamén poden facelo. Pero o Museo de Arte Contemporánea está moi pendente deses aspectos de mediación.
que son importantísimos. Pero en todos os museos, non en só, todos porque os museos. No caso do Museo de Arte Contemporánea non é un tópico criticarlos, é un presuizo. Sí, totalmente, sí, totalmente. Sí. Entón eu creo Sí. que todos os museos de 20 anos esta parte, porque como comentabades antes, fora do plató, todo ten como mínimo 20 anos. Sí, chegados a unha idade todo. Empezaron a montarse en todos os museos os departamentos de educación e acción cultural porque, como ben dicía tamén Santiago antes, as coleccións non son algo estático que imos acumulando e guardando en almacéns para montar exposicións ou salas permanentes, sino uns fondos de patrimonio que un dos nosos compromisos máis inmediatos é que sigan actuando, que sigan tendo unha función social. Senón sería absurdo que se dedicasen tantos recursos públicos a soster os museos, non? Claro. Entón, os departamentos de educación, departamentos de acción cultural, ou como se lles chamen nos distintos sitios, son os que realmente sirven de vehículo de comunicación entre os museos e as súas coleccións e o público, e hoxe en día creo que ninguén de nós podría prescindir deles. E conste que non se trata de facer dos museos patios de recreo, como en algún momento se chegou a pensar, sino de valorizar e de facer funcionar e de sacar a rentabilidade social das coleccións. Claro, é que en realidade temos que entender o museo hoxe como un espazo de comprensión da nosa historia e do presente. E, sobre todo, tamén un espazo de aprendizaxe non reglado. Eso é moi importante. É un espazo onde o público pode encontrar cousas moi diversas. Nos estamos facendo constantemente proxectos de música contemporánea e temos como interlocutor e como partner tanto a Universidade como ao Auditorio de Galicia. Para nós é moi importante a música contemporánea porque é un feito contemporáneo que pode axudar precisamente a comprensión do simbólico visual. De feito, temos algúns proxectos de música contemporánea onde os compositores compoñen pezas especificamente a partir de exposicións. Felle como unha banda sonora, non a exposición. Sí, exactamente. Entón, hai algo de investigación, de experimentación, de intentar buscar novos camiños de comprensión dos feitos contemporáneos, pero que tamén unha maneira de comprender e entender a nosa historia. Seguimos cos tópicos. Eu xa fun de pequeno ao Museo do Pobo Galego, como se levara des 50 anos, cas mesmas pezas, non? Hai moito máis que as barcas. Sí, a escaleira. E a escaleira, claro. Bueno, creo que eu xa se falei demasiado, pero bueno, simplemente abundando un pouco no que acabo de decir. Hai que aproximarse aos museos cunha visión un pouco máis aberta, non tan precociñada, e, sobre todo, deixarse informar, deixarse asesorar, entender que as persoas que están ali non son vigilantes para que ninguén meta o dedo non sei que, sino que son informadores, informadoras, que están a disposición para subministrar e, por suposto, utilizar os recursos adicionais de textos, de medios audiovisuais e demais. Porque a día de hoxe que non nos deberíamos de perder no Museo do Pobo Galego? No Museo do Pobo Galego, pois eu creo que, falando dos galegos, penso, por exemplo, na Sala de Sociedade, que é unha proposta que intenta presentar un pouco a evolución da sociedade galega e da sociedade tradicional. Ollo, que agora o noso desafío está na remodelación que temos programada para cando os fados dos recursos económicos que irán incorporar a Galicia de hoxe, a Galicia do presente, e un pouco as tendencias de por onde vai o país. Pero, bueno, que un pouco o compendio do que pensamos, do que queremos mostrar está nesa sala de sociedade. E unha vez máis, como no caso do Museo de Arte Contemporánea, como no caso de Peregrinacións, que é un gran descoñecido, porque, entre outras cousas, acaba de abrir as súas portas. É que agora iba a pasar a eso, que eles sí que o teñen crudo, porque a xente non sabe moi ben o que son. O público non debería chegar coa intención de ver obxetos epatantes, nin simplemente estéticos, fermosos ou interesantes, sino de ter unha comprensión da mensaxe, da historia, do relato que se lles pretende transmitir.
O vos xa é máis complicado. Porque o Eso é voso, claro, complicado. vos erades o Museo das Peregrinacións, que estabades aí arriba por San Miguel. En San Miguel. Sí. Entón, abriu outro museo en Platerías, que moita xente, durante un tempo, había unha mensaxe que era o Museo da Cidade. Entón, o que non lle quedou claro a xente que vos, que agora vos trasladáchedes a Praterías, sodes os mesmos, e ao final Somos o os museo é mesmos. Museo das Peregrinacións e de Santiago. Efectivamente, somos o Museo das Peregrinacións de Santiago. Pero Nacimos- acabachedes sendo os da maqueta. Os da maqueta que non é nosa tampouco. Que non é vosa. É dicir, a maqueta estivo no museo durante os 2 anos que xestionou o edificio o consorcio. Entón hai como unha especie de confusión, sobre todo entre a xente de Santiago, que é a espiniña, non, que temos aí cravada, porque temos moitos visitantes estranxeiros, moitos peregrinos, sin embargo, a xente de Santiago, pois somos un pouco o gran descoñecido, pero ten unha historia este museo que parece que vai marcando eso dende que se inaugurou, creouse no ano 1951, o que pasa que estivo anos pechado, entonces claro, a xente tampouco sabe que pasaba aí, nin que bueno, levamos máis de 10 anos traballando para facer a ampliación, efectivamente, no antigo edificio do Banco de España. Finalmente, en novembro do ano pasado, abriuse e somos os mesmos, é dicir, é o Museo das Peregrinacións e de Santiago. E os fondos que estaban en San Miguel están agora en Platerías ampliados, mellorados, con a montaxe nova, con moitos máis recursos, moitas das pezas que estaban en almacén que non tiñamos opción a expoñer porque non había espacio, agora están expostas, é dicir que, bueno, que somos o Museo das Peregrinacións, que claro, que os de Santiago teñen que coñecer este museo. E tamén, así como no Museo do Pobo Galego teñen a escaleira maravillosa, vos tedes unha visión das torres tan singular que a través dunha claraboia, dun xogo de... Sí, a ver, xa o propio edificio que o diseñou Manolo Gallego é espectacular de ver, é dicir, non é un gran edificio en dimensións, digamos, pero sí que é unha rehabilitación do antigo Banco de España para o novo uso de museo que está moi ben feita, moi ben pensada, e despois sí que ten esa opción, non, de ter ese mirador que está na parte de arriba de todo, tes a posibilidade de ver as torres máis de cerca, a Torre do Reloxo, ver Platerías, e outra visión de Santiago que ata agora non se podía contemplar. Estou me acordar agora, non sei por que, voucho contar, non sei se os sabes, que unha vez entrevistando a Isabela que fixo toda a arquitectura paisaxística de Aguirre, con Álvaro Sisa. Con Álvaro Sisa, sí, pois Isabel contábame que na tempo no que estaban preparando todo Bonaval utilizaban o CEGAC de almacén, ela dormía siestas ali no CEGAC, o sea, estivo moito máis aberto ao público dende o principio do que a xente se... Veu unha cabeza agora, non sei por qué, falando de espazos singulares. O voso tamén non sabía que estaba aquí e non teño moi claro... Vos, claro, tampouco tedes un edificio, aínda que o espazo é moi polivalente, o alivin de... Somos un cachiño de Bonaval. Claro. Entón, realmente é un espazo moi pequeniño, por eso se Como que puede... non tendes un edificio maravilloso? Pero non un edificio que chama atención... Como que non? É un dos grandes edificios de arquitectura A mí parece contemporánea de preciosa. Santiago. A mí non- Falábamos da zona C, Non, estábamos falando do auditorio. No, da zona no, C, da zona C, perdón, claro, perdón, no, o auditorio no. no. A zona C, o que Perdón. vamos a ir unha No, cortiña. Que gustou coa idea da paisaxe cultural. Claro. Entón xa estaba trazando un Y estabas itinerario claro, hasta o Parque de Música en E o Compostela. auditorio, igual que o CEGAC, no seu momento foron fundamentais no diseño paisaxe- desta na cidade. paisaxe- O sea, na paisaxe fundamental. cultural. Pero non sabedes o importante que pode ser ou que foi colocar tanto o CEGAC onde está, non é unha casualidade, o auditorio ubical onde se ubicou e dinamizaron completamente. Julio Canolaso, por certo. Sí. Se mencionamos a Gallego, mencionamos a Exacto. Sisa, Aí eso, va pues, eu, Julio iba eu. Canolaso. Outro dos grandes. Sí, E realmente... eu me falaba máis da zona C, non? Que a No, zona C perdón. non é un edificio que de primeiras chama a atención, non? Ainda que bonita esa entrada que ten, que tens Sí. que pasar como esa verja pequena ou a través do xardín. Exacto. Entón, un pouco incidindo no que decía Santiago e no que dice María Xosé. Realmente a única maneira de revitalizar ese tipo de espazos, ese tipo de actividades é traballando sobre elas. Non entenderíamos ese espazo como únicamente un espazo de visita, non? Sino como un espazo de mediación, de dinamización. Entón,
pois cada proxecto que se pensa para ese espazo ten que vir acompañado eso, de un programa de actividades que vincule pois espazos da terceira idade, pois espazos de centros educativos, pois con colectivos, pero sempre con traballo que nos permita que por aí pase moita xente. Entendemos que isto vense facendo dende outubro ou novembro. Entón, agora volvemos a recuperar o pulso da zona C con este tipo de intervención e con ese tipo de accións que creo que nos van a colocar, non hai zona A ni zona B, pero que nos van a volver a colocar un pouco ese espazo no mapa. E despois temos a sorte no auditorio, como decía María Xosé, ademais de ter un espazo maravilloso, que temos concertos didácticos, que temos concertos de abono, entón, eso sí que nos permite, digamos, unhas actividades complementarias coas exposicións, aínda que temporais, moi interesantes e moi importantes, claro. Traballamos moito con rapaces que veñen á sala de concertos a escoitar música e que de paso poden facer un obradoiro pequeniño, poden facer unha visita guiada, bueno, seguimos un pouco traballando, como decía, na mediación e iso é fundamental. Pero tamén é importante o que dicía María Xosé, que non se convirtan como en aulas, non? No, claro. O sea, os museos que non acaben suplindo, ou que o que tiña que ser algo de lecer ou de enriquecemento non reglado, que non sei quen de vos o dicía, Santiago, que non acabe sendo como que non se van al museo, non? A ver se acaba rápido. Claro, o que pasa que tampouco pode ser a outra banda, quero dicir, a festa pola festa, non, porque a veces caese un pouco nese tema de intentar dinamizar, de intentar levar a xente ao museo ou a determinados espacios a base de, bueno, excesiva... Eu atopo que nos museos podemos aprender cousas que só podemos aprender nos museos. Os museos conéctannos cos aspectos simbólicos e con aspectos intanxibles da nosa cultura contemporánea, que é a que xa se fixo e que é histórica, pero que é tamén a que estamos facendo neste momento. Entón, a nosa participación nos museos é decisiva para comprender quais son os símbolos, os aspectos simbólicos da nosa sociedade. Poder ler as imaxes é importantísimo. Era unha cousa que comentábamos antes de comenzar, esa banalidade das imaxes. No, as imaxes, poder ler, poder interpretar as imaxes é unha cousa importantísima. Atopo que os museos ofrecen esas posibilidades, esas ferramentas de ter unha certa facilidade para comprender, para interpretar esas imaxes, esos símbolos. O luns facíamos un debate sobre o redor do Día das Letras Galegas, non? E un pouco a mensaxe que quedou ao final da tertulia era que as letras galegas son máis que libros, non? Porque todo o mundo ten a idea de letras galegas, hai que ler en galego, que moito máis. Ao final, os museos son máis que cadros colgando, non? Porque supoño que a maioría da xente neste momento pensa nun museo como unhas paredes en branco con cadros colgados. Sodes moito máis, non? Que cadros colgados. Bueno, pero aí os medios de comunicación tamén tendes unha responsabilidade, non? Para empezar, que utilizades pinacoteca como sinónimo de museo. Que sabes o que pasa, María Xosé? Que ás veces estás escribindo, xa puxaches museo 3 veces e tens que tirar do primeiro que... Isto ao final dos sinónimos. É o xogo dos sinónimos. Tedes que facer un libro de estilo con sinónimos que poidamos... Sí, sí. Pero claro, que nós tamén intentamos explicarlle a xente que as obras de arte, porque son obras de arte, ou pezas arqueolóxicas, ou pezas etnolóxicas, teñen un valor por sí mismas, pero teñen un valor moito máis importante que o que nos intentamos explicar, o que se desprende deles, non só o valor estético ou a peza que se utilizaba para determinada cousa, non. Sí, hai un valor documental. Claro. Efectivamente. Un valor cultural. E tamén hai un valor de concepto de cultura moi importante, moito máis que de pezas individualizadas, claro. E ademais, dependendo do contexto nas que están expostas, é dicir, eu moitas veces digo que o museo é como un libro, e cada obra de arte que hai aquí, ou arqueolóxica ou documental,
é unha palabra, e nós dende o museo estamos contando unha historia. E por qué? Porque colocamos as pezas dunha maneira determinada e contamos esa historia que nos queremos contar. E que iso é importante tamén. Claro, Como se colocan as pezas hai un sentido. Claro, Me efectivamente. fascina. É un relato, Claro, ¿no? é un Cada relato, exposición sí. é un relato, é o relato do propio artista ou o relato dun comisario ou o relato do propio museo, ¿no? É a creación do museo, en realidade, realmente a creación non solamente son as pezas individualmente, ¿no? Sino o discurso que eso ten, a concepción. Por iso dos desafíos que temos por diante, non? Que non podemos quedarnos estáticos nun relato pechado, Claro. Sino que temos que evolucionar e ir remodelando e ampliando contidos e revisando o relato, ¿no? revisando o noso propio discurso. Despois, por exemplo, vos, non? Sodes un museo, pero tamén ides a un festival de cine. Levades xa cantos anos? 10 anos? Este ano é a 11ª edición do Festival de Cinema Etnográfico. Etnográfico. O que pasa é que tamén se ampliou moitísimo, porque o Festival de Cinema Etnográfico, a idea realmente xurdiu en torno a un documento que vos coñeceredes seguramente, que é unha película chamada O carro e o home, o home e o carro, de Antonio Román, con guión de Xaquín Lorenzo. Ese documento é, por legado testamentario de Xaquín Lorenzo, a parte que lle corresponde, propiedade do Museo do Pobo Galego. E en torno a iso empezamos a elaborar, o Departamento de Educación precisamente empezou a elaborar este proxecto, que se foi ampliando porque agora realmente as películas, os filmes que se presentan son etnografía contemporánea, son documentais totalmente contemporáneos, e por eso este ano se decidiu precisamente abrir unha sección competitiva, porque hai moita xente hoxe en día facendo creación contemporánea, creación de imaxe en torno a temas que teñen relación directa e inmediata coa tradición. Claro. Pero é unha lectura actual, é unha lectura presente en xuño. Pareceme, se non recordo mal, do 13 ou 18. Mais ou menos, que este a xente atenta. E vos tamén facedes, por exemplo, unha cousa, estou falando así de memoria, que se comenta unha obra de arte con Celso... É o Filocafé. O Filocafé. Sí, que son o primeiro domingo do mes. Se faz na cafetería do CEGAC. Pero en que consiste, máis ou menos? Bueno, hai unha selección, eles o que propoñen seleccionan unha serie de pezas da colección do CEGAC. Durante ese día están expostas na cafetería do centro, por tanto a xente, os participantes poden velas antes do debate. E depois hai un debate un debate aberto, como un tipo filocafé, onde o público participa nesas discusións sobre estas obras concretas. Sempre abrindo de cara ao público, de cara ao diálogo, non? Sí, é moi importante o diálogo, a participación. Fixeches hai pouco unhas xornadas de diálogo, non? Sobre o mundo da... sobre todo sobre a situación da arte en Galicia, a situación dos artistas. Tivemos un encontro dedicado aos artistas, un outro encontro dedicado a lo que podía ser a crítica, a relación entre a crítica, o museo, o comisario, o artista, o público, e outro sobre as institucións. Agora temos tamén, no mes de setembro, un outro encontro sobre a colección. Que pensamos cando falamos de colección? Que tipo de colección? Como temos que traballar nunha liña dunha colección pública? Que significa colección pública? Non é o mesmo que unha colección privada? Todas esas cousas. A miña intención era, sobre todo, abrir o museo a un debate aberto co medio, coa escena galega. Penso que hai moita necesidade de debatir e temos que organizar máis encontros deste tipo onde podamos ir tamén creando unha sensación de escena múltiple, poliédrica, onde o debate sexa o ponto central.
Vos como que en día ainda te descaixas por cousas por sacar das caixas, non? Casi. Nos estamos nesa etapa de adaptación tamén, non? Un pouco, inda que, bueno, levamos moitos anos traballando na Casa Gótica, sí que é verdade que o cambio de sede, os espacios novos, trastoca un pouco a forma de traballar. Cousas que estabas habituado a facer... O público que dicías ti, o público claro. tamén é diferente, aumentouse moito o público, pero sí que é verdade que estamos nunha etapa un pouco de adaptación e de ver como vai funcionando un pouco todo. Temos propostas, temos proxectos de exposicións e demais, e estamos tamén facendo traballo interno desde do que non se ve, que é un pouco para remodelar a propia Casa Gótica, é dicir, estamos agora mesmo con plan de necesidades arquitectónicas para a Casa Gótica. Que siga en funcionamento? Sí, sigue en funcionamento porque, bueno, queda todavía o que é a parte da biblioteca, que é de uso público, calquera pode acceder á biblioteca, e despois temos que adaptar os espacios que quedaron a almacéns, a taller de restauración, bueno, hai moitas zonas que estaban ateigadas de pezas e temos moitas necesidades, entón parte da Casa Gótica vai estar dedicada a eso. Silvia, ti xa dicías que a música era un reclamo moitas veces para que a xente de paso que ia, non? Vos tamén facedes moita programación ou facíades moita programación matinal, non? Para institutos e colexios. Sí, seguimos tendo unha programación didáctica, digamos. Un pouco o que el decía, non é un ensino reglado, pero sí unha maneira de mostrar e de abrir portas e fiestras para rapaces que, bueno, que igual non se achegarían nunca. Entón, si, temos moita actividade didáctica. E hai unhas semanas houbera tamén no auditorio unha xuntanza da Concelleira de Acción Cultural con cos diferentes sectores, un pouco tamén de diálogo, non? Sí, un pouco de diálogo para presentar unhas axudas unhas subvencións para empresas, para persoas, para empresas do tecido cultural, para promover festivais, accións de calquera tipo no ámbito cultural. Un dos temas máis peliagudos do 2016 ou do tempo actual referente aos museos. Museos con cafetería, merchandising, todo ese outro mundo, non? Ao redor dos museos, ou museos máis puros, museos máis pequenos. Como convivides? Vos tedes cafetería, vos tedes libraría tamén, vos tedes cafetería pero non tedes ningún tipo de tenda, vos nin cafetería... Nos temos unha tenda pequerrechiña. Pero nun principio había idea de facer arriba de todo, non? Sí, hai un espacio, pensado, diseñado para facer a cafetería, o que pasa que de momento ainda non está cuberto, digamos, o concurso público, imagino, está a cousa un pouco parada. Nos, a verdade é que os temas de merchandising que lle chamas, vémolos tamén un pouco como artículos de difusión do propio museo. É dicir, a xente os leva unha parte do museo e son obxetos promocionais, entre comillas, pero máis que nada de difusión. Bueno, pero en concreto, en xeral, como vedes? Pois mira, son servicios que son útiles, que son necesarios. Nos estamos encantados coa cafetería do CEGAC porque no edificio de Bonaval non hai ningún espazo que se preste para iso, non hai ningún espacio adaptable. O espacio que tiñamos ocupado coa tenda para as cuestións tamén, como di Esperanza, relacionadas co museo, necesitamos adaptalo para aula de actividades do Departamento de Educación, que se incrementaron exponencialmente, entón compensaba máis utilizalo con este obxeto que non manter unha tenda para vender algúns artigos que se poden vender na propia recepción, e prescindimos, por exemplo, da música e dos libros que se poden adquirir noutras tendas. Pero na medida do posible eu creo que todos os museos grandes con espazos e con planificación adecuada, non cabe duda de que nós non temos un edificio planificado para iso, como teñen no CEGAC ou teñen no Museo das Peregrinacións, pois deberían ter eses servicios, e o público os agradece moito, eu creo que son necesarios. Sí, para nós a librería é importantísima, porque é unha librería onde probablemente unha das poucas, non sei se a única librería especializada en
en termos de arte contemporánea. É a mesma cousa coa biblioteca. A nosa biblioteca é a biblioteca máis importante de arte contemporánea en Galicia. Que tamén está aberta ao público. Está aberta ao público. Claro, é unha biblioteca moi singular. Como todas as bibliotecas especializadas, non poden, os libros non poden ser prestados fora do edificio. Pero temos toda unha serie de investigadores moi fiéis que acuden á biblioteca e que consultan, e que, bueno, é un gran placer el ver a táboa da biblioteca xea de grupos de libros, ou xente traballando. O que dicías antes, coa cafetería e as librerías, son aspectos moi importantes porque completan a visita. Esa posibilidade de completar a visita, non ter que é a hora de xantar, entón vamos fora, ou si vas con os nenos e tenen sed, entón a cafetería é o posto perfeito para facer un alto no camiño, para... Bueno, que un museo leva tempo visitalo, se queres visitalo con calma, leva tempo, podes facer un paro na cafetería, continuar... Exacto. O que, se me permites, o tema das bibliotecas, como as reservas visitables, e que iso o que fai un museo, a diferencia dunha sala de exposicións ou dunha galería. Sí, exacto. E vos tendes unhas bibliotecas impresionantes. Sí, extraordinarias. Impresionantes, con un fondo bibliográfico increíble. Eu quería dicir que o Museo do Pobo Galego é un museo interesantísimo para a xente que non é de Galicia, porque é unha maneira de coñecer cousas que non están nos libros, que non están nin na realidade, sino que é a historia, esa relación da historia co presente. É unha maneira de comprender a cultura galega a través dos seus símbolos, a través deses aspectos simbólicos que están nos obxectos do cotidiá, nas ferramentas. É unha maneira de poder comprender desde dentro esa cultura, esa sociedade. Silvia, ti non eres nada purista tampouco para os museos. No, creo que o que din ten toda a razón. Fundamentais as bibliotecas, fundamentais os espazos de lecer. Ao final, eu creo que un museo tamén é un espazo de coñecemento, pero tamén é un espazo de lecer, non? Todos vamos aos museos cando temos un cachiño libre para desfrutar, e eu creo que esos saltos no camiño, unha cafetería, unha tenda onde podas mercar un detalle para alguén ou para ti mesmo, eu creo que é sempre importante, sí. Dicía antes Santiago que vos colaborabades esas veces, ahora creáchedes polo Día Internacional dos Museos, untáchedes vos 8 museos para facer esta programación. Sería necesario como unha especie de rede na cidade? Tiña que sair, non? Totalmente. E o deixo para o final porque así non vos mollades moito, podedes... No, hai que mollarse, realmente sempre que colaboramos as cousas van fantástico, non? Eu creo que é básico. Canta máis colaboración, mellor para todos. Canta máis estreita sexa a relación, mellor. Nós temos agora unha serie de colaboracións moi estreitas coa Fundación Luis Seoane na Coruña e con Marco de Vigo en Vigo. Tamén porque somos o tecido contemporáneo. Esas colaboracións consisten en moitas cousas. Consisten en non facer as inauguracións o mesmo día. Son cousas que tamén nos temos falado tamén para organizar un pouco esa parte de exposicións temporais, que a inauguración non sexa o mesmo día, ou se é o mesmo día, intentar que non sexa a mesma hora, entón pode facer un percorrido. Isto contáronme, non sei onde, pero que non me lembro onde,
que inauguran nese lugar, nesa cidade, inauguran todo o que se vai inaugurar, inaugúrase o mesmo día. Así, Co por cal- barrios, por en moitas cal cidades. é unha En moitas festa. cidades. Co cal é Sí. unha Recorrido festa, de- se o sábado Sí. non, e o sábado inaugurar, imaginade, vos inauguraba o CEGAC, Sí. a Torrente, Sí, o a sí, Granel, sí. Gosta, entón, Sí. a xente ao final vai facendo como... Sí, un percorrido. Dura todo o día a inauguración, non? E a xente vai facendo como... Bueno, como unha especie de festa da Sí, de primavera roteiro. menos masificada. Esperanza, ti recordarás que houve polo menos un intento formal que ademais o promovera un pouco Ramón Izquierdo Peirodes do Museo da Catedral, que non está aquí, pero podería estar como a Fundación Granel ou como calquera outro, pero houve un intento formal de establecer esa especie de plataforma que nos permitira, bueno, facer unha difusión común, certa coordinación e tal, sobre todo de cara ao público. O que pasa é que non complicado, encontramos é complicado o soporte tecnolóxico e financeiro que se requiría. Sí, tamén houve intentos bueno, que se fala moitas veces, non, de facer unha entrada común para todos os museos, de descontos e demais. Claro, os museos teñen cada unha a súa titularidade, digamos, a de que veces é sea outra. complicado. Sí que dá moi bo resultado a colaboración, pero tamén é moito esforzo, moito traballo, pero bueno, ao final ves que o fruto é positivo, que o resultado é bo. Entón, bueno, habería que intentar tirar un pouco por esa liña, non? Hoxe é o Día Internacional dos Museos, pero os museos están todo o ano, e máis pechan os luns, non hai excusa da fin de semana. A fin de semana é o día perfecto para ir visitar o museo. Os 8 que colaboran aquí, a das peregrinacións de Santiago, o CEGAC, o do Pobo Galego, o Museo da Catedral, o MUPEGA, que o MUPEGA existe tamén, a Fundación Granel, ou eu facía un mea culpa antes de comenzar o programa, o Museo de Historia Natural da Universidade, que nunca fun velo, que din que é maravilloso. Pero a zona C tamén existe, o auditorio tamén existe, ás veces hai programacións pois, en entidades privadas como a Banca ou na Torrente tamén hai programacións de... As galerías, que tamén... Eso pode facer outro debate de... Porque as galerías pouco menos que pensan que estamos no Pleistoceno, digo, o espectador, pensa que vai salir un dinosaurio cando entran na galería, hai como un medo atroz, ou que van querer vender algo concretamente. Venme a cabeza, tedes que coñecer a Xunta, por exemplo, ir ali de visita a 30, ou a Metro a coñecer a Javier, ou a 1000 sitios máis nesta cidade. Que non lle teñamos medo á arte, non? Non, se me permites, Sí. o lema deste ano do Día Internacional dos Museos, que é Museos e Paisaxe Cultural, pois cando empezamos a intentar argallar a ver que organizábamos este ano, decíamos é que paisaxe cultural compostelal somos nós. Claro. É dicir, un museo etnográfico, un museo de arte contemporánea, un museo de arte contemporánea surrealista, un museo das peregrinacións, é dicir, temos de todo nesta cidade, é dicir, o tecido é impresionante. Romper unha lanza Veña. pola cidade da cultura. Veña, Veña. faino. Falando de paisaxe, falando de cultura, oye, que dentro do itinerario que Santiago é unha cidade pequena, pero con recursos moi grandes, que se pode, bueno, encher unha semana só percorrendo os museos, as coleccións visitables, as exposicións. Silvia Modia, do Auditorio, moitísimas grazas por vir. Santiago Olmo, do Centro Galego de Arte Contemporánea, moitísimas grazas tamén por estar aquí connosco. Esperanza Gijirei, do Museo das Peregrinacións e de Santiago, un placer. E María Xosé, do Museo do Pobo Galego, que é moito máis que barcas. Un gusto. Xa saben, visiten os nosos museos, paga a pena, o máis que teñen que desenvolver nalgún caso son 3 euros, pero por 3 euros hoxe na vida non se vive unha experiencia como a que poden vivir en calquera dos museos da nosa cidade. Hai moito por descubrir, estaba a pensar, olvidábame, a Igrexa da Universidade, e que hai moitos espazos expositivos, hai moitos museos e moitos espazos expositivos. Disfruten da arte, non hai que comprender, hai que deixarse seducir polo que temos diante. Marchamos, isto foi o Faladoiro, estamos en Correo Televisión, sexan moi felices.